Bueno, bos días. Empezamos, rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta. Como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. Empezo pola Consello de Educación, un asunto que mestura as necesidades de conciliación familiar coa perfeccionamento dos rapaces e rapazas en idade escolar en materia de novas tecnoloxías. Por tanto, hoxe aprobamos que os centros educativos galegos organicen, por primeira vez, nunca se fixera antes, este verán campamentos digitais para os alumnos entre 9 e 17 anos. Van ser totalmente de balde para os alumnos e, por tanto, para as súas familias. O investimento vai ser algo máis de 2 millóns de euros para atender 9.300 plazas en quendas dunha semana, como decía, durante as vacacións estivais. Van estar atendidos por profesionais especializados, haberá dous niveis, un para formación en competencias digitais básicas e outro para competencias digitais avanzadas. Grupos de entre 15 e 25 estudantes poderán acreditar mediante un certificado os que asistan 30 horas de formación en competencias digitais e terán que ser os propios centros escolares galegos os que soliciten participar nesta iniciativa. Con isto queremos contribuir a seguir reducindo a fenda digital, mellorar as capacidades dos alumnos en novas tecnoloxías. Recorden que Galicia foi pioneira na posta en marcha dun proxecto para acreditar as competencias digitais dos alumnos e dos docentes. E dende que pusemos en marcha, xa hai 40.000 alumnos que acreditaron, teñen un certificado que acredita as súas competencias digitais e son máis de 33.000 os docentes que tamén dispoñen deste certificado. Cambio de Consellería, Política Social. Hoxe fixemos un balance, elevado consello por esta Consellería, da resultado da medida adoptada no seu momento, vamos cuantos cursos há, o terceiro curso consecutivo, onde as familias galegas non pagan nada por promover pola escolarización infantil, entre 0 e 3 anos, como saben. Repetíes algún dato xa coñecido, o aforro medio por familia está por fogar en torno aos 3.000 euros, non chega por pouco, en cada curso escolar, 65 millóns de euros de fondos propios da Xunta para aplicar esta gratuidade, e isto trouxo como resultado, o que di o balance, que por segundo ano consecutivo Galicia é a comunidade autónoma en España con maior taxa de escolarización entre 0 e 3 anos, 60,5%, é dicir, 6 de cada 10 nenos e nenas galegas están escolarizados en esta franxa de idade entre 0 e 3 anos. Son 13 puntos máis que antes de implantar esta medida de gratuidade, 13 puntos, un 13% máis, e tamén 13 puntos do que había en Galicia, xa digo, hai tres cursos antes de implantar esta medida, e isto nos sitúa tamén 13 puntos por riba da media de escolarización en España en nenos e nenas de 0 a 3 anos. E non só en España. Según este balance, Galicia está entre as rexións europeas, no grupo cabeceiro de 5 ou 6 rexións europeas, con maior porcentaxe de escolarización infantil. Se nos comparamos con países, Noruega, por exemplo, que era no ano 22, o país europeo con maior taxa de escolarización entre 0 e 3 anos tiña un 58,9%. Aquí estamos nun 60,5%. Con datos do ano 2024, xa digo, estaríamos entre o grupo cabeceiro de rexións europeas, de todos os países da Unión Europea, con maior taxa de escolarización infantil. Recordar, por último, que o objetivo de escolarización entre 0 e 3 anos que marca a Unión Europea para o ano 2030 é do 45%. Para o ano 2030, pois ben, no ano rematado o ano 2024, Galicia xa está a 15 puntos por enriba dun objetivo que se marcaba para toda Europa para o ano 2030. Cambio de área, proposta da Axencia Galega de Turismo, como saben, dependen da presidencia da Xunta, hoxe aprobamos ademais que estamos ao principio dunha semana moi importante para a promoción do turismo galego a través da Feira Fitur que se celebrará en Madrid. Seguimos investindo para mellorar as infraestructuras dos nosos establecementos turísticos. Hoxe aprobamos a distribución, a resolución, aprobou o Consello da Xunta de Galicia, a resolución dunha orden que vai distribuir 6,6 millóns de euros entre as empresas turísticas galegas para mellorar a súa eficiencia enerxética.
Son 292, casi 300, as empresas ou de aloxamento ou de restauración que se van beneficiar destas axudas, e a maior parte destas axudas van ser para cambios de ventás, reparación de cubertas, illamento de fachadas, pero tamén vai a saber para instalar placas solares, renovar electrodomésticos ou cambiar sistemas de iluminación. O sea, digo, casi 300 empresas, restaurantes ou establecementos de hotelería que vanse distribuir 6,6 millóns de euros ao principio, xa digo, desta semana tan significativa para a promoción do turismo en Galicia. Cambio de Consellería, Consellería de Medio Rural, e tamén aprobamos a distribución das axudas que se convocaron en su momento para a reconversión e reestructuración de viñedos. 3,1 millóns de euros eran e vanse beneficiar 172 viticultores. Para que van a utilizar estas axudas? Pois, basicamente, para que poidan apostar por novas variedades de uvas que teñan máis demanda comercial ou para mellorar as súas técnicas de cultivo, de xestión comercial, de comercialización, mellorar as súas perspectivas de exportación, en definitiva, todo aquilo que contribuya a seguir mellorando e ampliando o mercado da viticultura galega, que ten, sobre todo na exportación, cada vez máis perspectivas. Estas axudas levamos uns cantos anos poñéndolas en marcha. Con esta distribución son 17 millóns de euros as que, dende hai 5 anos, con este, levamos apoiando os nosos viticultores en Galicia. A proposta da Consellería de Emprego, hoxe acordamos destinar 2,3 millóns de euros a dúas liñas de axuda. Dirixidas, van salir nunha única convocatoria, pero en realidad son dúas liñas diferentes, unha destinada a reforzar a prevención de riscos laborais e outra a impulsar a formación. A primeira sería para accións concretas e a segunda é para seguir impartindo formación en materia de riscos laborais. Van dirixidas a sindicatos, fundacións profesionais, fundacións sectoriais ou asociacións de autónomos e pretendemos chegar a 55 entidades. Decía que a primeira, 1,6 millóns de euros dese total de 2,3, a primeira vai dirixida a dar cursos específicos sobre prevención de riesgos laborales, moitos dirixidos a manexo de maquinaria, carretillas elevadoras, grúas, guindastres, seguridade na construción e todos os aparellos que influyen neso, problemas ergonómicos en diferentes postos de traballo. Bueno, todo iso é unha aplicación práctica de conceptos e de normas en materia de prevención, e despois a segunda liña, 650.000 euros para seguir elaborando material de difusión neste eido, manuais, vídeos, páxinas webs, publicidades sobre a necesidade de cumprir as normas de prevención de riesgos laborais. Bueno, en definitiva, algo tan importante coa intención de reducir a sinistralidade laboral, no que a Xunta, para que se fagan unha idea, nos últimos 4 anos investiu máis de 7 millóns de euros en iniciativas relacionadas coa prevención de riscos laborais. Outro acordo da Consellería tamén de Emprego é o que nos levou a destinar 8 millóns de euros para promover a creación nas empresas de unidades formativas coa intención de cualificar a persoas desempregadas. Queremos chegar con estes 8 millóns a unhas 2.500 persoas a través de unhas 200 accións formativas, 200 unidades formativas, e as empresas que se acollan a estas unidades formativas teñen que garantir que contratarán entre o 40 e o 60% do alumnado que se forme a través destas unidades formativas. 60% mínimo se son contratos de 6 meses e un mínimo de 40% se os contratos son por un ano. Aínda que moita das persoas que se forman acadan contratos de máis duración, porque o que se está buscando aquí é dar solución a través da formación á cobertura de vacantes que levan tempo sin ser cubertas, que é necesario cubrirlas canto antes en moitos eidos, e, polo tanto, esta formación moi acotada, dada pola propia empresa, permite, xa digo, este compromiso de contratación mínimo de 40 ou 60%, superar estas porcentaxes e que moita xente, unha vez formados desempregados, poidan ter un posto de traballo. Levamos investidos, é a terceira edición, 19 millóns de euros en xunto á microformación. Estas unidades formativas están amosando ser vías moi eficaces para poder formar, cubrir postos de traballo, insisto, sobre todo aqueles máis difíciles de cubrir ou que levan moito tempo vacantes, precisamente por falta de persoas coa formación axeitada.
Cambio de Consellería, Consellería de Sanidade, tres acordos, perdón. O primeiro, autorizar unha nova compra centralizada de material sanitario. Saben que a semana pasada en Aragón, decía o presidente de Aragón, que querían copiar o modelo de compra centralizada instaurado polo Servicio Galego de Saúde, que está supoñendo un aforro e todavía quedan suministros por centralizar a súa compra a día de hoxe de máis de 52 millóns de euros e que hoxe acordamos vai supoñer un aforro de 1,1 millóns de euros nun período de 2 anos. Acordamos comprar centralizadamente durante os próximos 2 anos material para terapias continuas de depuración extracorpórea, dirixidas a purificar o sangue do paciente 24 horas do día a través dunha máquina, necesario este material, e xa digo, invertimos 3,6 millóns de euros durante os próximos 2 anos en comprar este material e facelo de xeito centralizado suporá un aforro nestes 2 anos de 1,1 millóns de euros que se engade a eses máis de 50 que xa vimos aforrando, por ter centralizado anteriormente outros suministros. E seguiremos, celebramos ademais que outras comunidades autónomas queiran copiar este modelo que se está demostrando moi eficaz. O segundo acordo en sanidade é o que nos levou a aceptar 2 cesións de terreno que nos fan sendos concellos para construir centros de saúde. O primeiro, no Concello coruñés de Teo, aceptamos a cesión de terreo que fai o Concello para construir un centro de saúde cun investimento de 4,3 millóns de euros. Vai estar na Ramallosa e vai sustituir 2 centros de saúde, vai xuntar nun, moito máis moderno e con máis capacidade, 2 centros que existen agora mesmo nese Concello, un en Cacheiras e outro en Pontevea. Isto vai permitir incrementar as consultas de médico de familia, de enfermería, de pediatría e incorporar novos servicios, farmacia, área bucodental ou traballador social. Este é o primeiro, ora, unha vez aceptado o terreno, se farán os subseguintes trámites, licitación do proxecto, licitación da obra e construción do novo centro, e o mesmo, o primeiro trámite, aceptación do terreo, facémolo co Concello de Soutomaior, en Pontevedra, para construir tamén un novo centro de saúde, o investimento vai ser 3,4 millóns de euros. Vai sustituir o centro que está en Arcade, a día de hoxe, e vai triplicar o actual e vai permitir tamén ampliar as consultas. 3 de médico de familia máis, 3 de enfermería, sala de espera materno-infantil, diferenciada zona de adultos, entre outras novedades. Por tanto, comenzamos o proceso para construir 2 novos centros de saúde, un en Teo, na Coruña, e outro en Soutomaior, en Pontevedra. O terceiro acordo da Consellería de Sanidade foi un balance, ora que se cumplen 10 anos, o comenzo en Galicia dos cribados de cancro de colon. Fomos a primeira comunidade autónoma en facer, dende o Servicio Público de Saúde, estes cribados. Este cancro é o máis frecuente en Galicia e o segundo con máis mortalidade, 1.100 falecementos ao ano. Por lo tanto, perfectamente justificado este cribado que permitiu, os datos que vou dar agora, de logo permitiu salvar vidas, hai que dicilo directamente, e tamén coller moitos casos a tempo. Decía que Galicia foi a primeira en implantalo, de xeito pioneiro, e nestes 10 anos, algo máis de 10 anos que van, se detectaron máis de 2.600 tumores, dos que o 65% estaban en fases iniciais e, por lo tanto, foi posible tratalos e, en moitos casos, seguro, salvar a vida do paciente. Ademais, gracias ao seguimento dos participantes, unha vez que entran nos cribados, o número de cancros detectados entre cribado e cribado, que se pode dar, o plazo son 2 anos entre cribado e cribado, entre o primeiro e os seguintes, o número de cancros detectados foi mínimo. Por darles algún dato máis, enviouse un SMS para participar durante estes máis de 10 anos a máis de 2 millóns de galegos que están na edade entre 50 e 69 anos donde se empezan, na edade onde se fan estes criados, e a participación foi medrando cos anos. Ao principio pouca xente se apuntaba ao cribado, que empeza polo cribado de heces e despois se hai detección con outros tratamentos, pero a día de hoxe están uns porcentaxes creo que moi estimables. O 54%, máis da mitade das persoas as que se contacta acuden aos cribados. E tendo en conta a detención de casos, creo que isto é moi importante e tamén este balance é unha maneira de chamar a atención tamén a través dos medios de comunicación da importancia
a diferencia, moitas veces, fundamental entre coller un cancro de colon a tempo non e acudir a este cribado. Máis de 56.600 persoas durante estes anos pasaron a seguinte fase, fixeron a colonoscopia, porque na primeira fase do cribado, na detección de heces, se atopou algún tipo de indicio que o aconsellou. Son algúns dos datos que están neste balance. Cambiando de consellería, pasamos dous acordos en materia de vivenda. O primeiro é poñer en práctica unha das medidas contempladas no orzamento que acaba de entrar en vigor, na Lei de Acompañamento. Recordarán que anunciábamos a intención de aumentar os umbrais de acordos cales as persoas, os cidadáns, podían acollerse a un programa de promoción de vivenda pública, ou ben directamente executada pola Xunta ou executada en colaboración público-privada. Ata agora había unhos umbrais e o que facemos agora é elevalos para que máis persoas que teñan ingresos algo maiores tamén se podan beneficiar. Ata agora non podían acceder a estes programas. Por lo tanto, incrementamos os límites de renda, os límites máximos cos que poder optar a unha vivenda protexida coa finalidade de chegar a máis cidadáns. Os principais cambios cales serían? Pois, por exemplo, para acceder a unha vivenda de promoción pública, a renda da unidade familiar antes non podía ser superior a 2,5 veces o IPREN, agora se eleva e pasa a 3 veces o IPREN, é dicir, aumentamos en medio punto e, polo tanto, máis persoas poderán acollarse aos programas de vivenda de promoción pública. E para as vivendas de promoción autonómica, é dicir, as que se fan en colaboración público-privada, tamén elevamos os límites en medio punto. Para darles algún exemplo práctico dos moitos que se poden poñer. O caso dunha parella cun fillo. Antes o límite estaba en 26.250 euros anuais, agora elévase a 31.500. Isto é en vivenda pública promovida pola Xunta de Galicia directamente. E se imos a vivenda de promoción autonómica, pois os límites se elevan e, por exemplo, unha vivenda no réximen xeral, por darles un exemplo, antes era o límite máximo 47.250 euros e agora o elevamos a 52.500. Isto sería o primeiro paso, con isto entrarán varios miles de persoas máis e a intención é, según vayamos construyendo vivenda pública e vayamos atendendo as persoas que ahora están neste umbral, poder seguir, se é posible, aumentando estes umbrais e que máis persoas se poidan acoller. O segundo acordo en materia de vivenda é o que nos leva a que a recién creada Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, anunciamos e a creamos, poida xa empezar a traballar cunha maior axilidade. Isto vai permitir que as vivendas que se promovan a través da Sociedade de Vivenda Pública de Galicia teñan un prazo de execución aínda máis curto que as levadas a cabo polo réximen tradicional, como estaba facendo ata agora, directamente pola Xunta de Galicia, non a través desta Sociedade de Vivenda Pública. Saben vostedes que dentro dese obxectivo de duplicar o parque público de vivendas de 4.000 a 8.000, xa temos en marcha a día de hoxe, algunhas xa en construción e outras empezarán a estar durante este ano 1.700 novas vivendas, por lo tanto, estamos na liña de cumplir ese compromiso e con esa intención hoxe autorizamos, como decía, o primeiro contrato da Sociedade de Vivenda Pública de Galicia. O que fai esta sociedade, autorizada polo Consello da Xunta de Galicia, é licitar o proxecto de construción por importe de 1 millón de euros de 145 vivendas de promoción pública na zona de Garabolos, en Lugo. Ademais destas 145 vivendas, o 25% vais a ofrecer para compra a mozos menores de 36 anos, estará reservada para eles, e recordar, en consellos anteriores xa se están construindo vivendas de promoción pública en Garabolos, polo método tradicional. O ano pasado non existía esta sociedade, hai 146 que xa están en un trámite máis adiantado e ahora se engaden estas 145 tamén de promoción pública que xa se van facer en prazos máis curtos a través da Sociedade de Vivenda Pública. Por tanto, seguimos tomando as medidas para cumplir ese compromiso. Cada semana intentaremos non, porque ímolo facer porque é necesario, son acordos do Consello da Xunta de Galicia, seguir avanzando para, insisto, cumplir ese compromiso de 4.000
doblar, pasar de 4.000 a 8.000 nunha sola legislatura, a moitas máis en promoción público-privada en 3 ou 4 anos máis. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo a conselleira de Economía, é o que ten que ver co presente e o presente, no momento que estamos agora, pero sobre todo o futuro, que en Galicia ten que seguir sendo unha aposta polas enerxías limpas, unha oportunidade que Galicia ten, cos recursos que temos tanto hidráulicos como en materia de vento, e que, dende logo, temos que facer todo o posible, a pesar de dificultades, para non deixar pasar, porque, senón, como teño dito moitas veces, outros o aproveitarán. E, por lo tanto, hoxe acordamos iniciar os trámites para diseñar o futuro do sector eólico en Galicia desde o punto de vista público. Aprobamos os trámites para diseñar o novo Plan Sectorial Eólico de Galicia. Vai actualizar o actual, que ten máis de 20 anos, elaborouse no ano 2002 e, polo tanto, necesita actualización non só para o momento actual, senón, sobre todo, como decía, pensando no futuro. A previsión é licitar o contrato para a súa redacción no primeiro semestre deste ano. Vai haber varias novedades que explicará a conselleira, pero por darlles algunhas. Primeiro, é necesario adaptarse a todas as modificacións, sobre todo en normativa comunitaria, que aconteceron durante estes anos e que influyen moito na seguridade xurídica dos proxectos. Incorporaremos unha avaliación ambiental estratégica sempre, o anterior plan non a tiña. E, por último, desenvolveremos todos os proxectos eólicos que se fagan a partir de ahora, o abeiro deste plan, cando este en vigor, ten que ter en conta a perspectiva de que teñen que supoñer unha reducción na factura da luz para as empresas e para os consumidores, para os cidadáns. É dicir, esa perspectiva terá que ser tida en conta nos novos proxectos eólicos que se fagan en Galicia. Vai haber 2 mesas de traballo que participarán na elaboración deste plan xunto coas entidades que resulten adxudicatarias da súa redacción, pero para todo iso dou a palabra á conselleira de Economía para que o explique con máis detalle. Pois bo día. Como dicía o presidente, vimos de tomar razón polo Consello da Xunta da contratación do servizo para a elaboración dos diversos estudios e os documentos que son necesarios para elaborar o novo Plan Eólico de Galicia. Este acto é o primeiro paso para elaborar un plan eólico novo para a nosa comunidade. Ben, a primeira cuestión é por que un novo plan eólico para a comunidade autónoma. O dicía o presidente, o actual plan ten máis de 20 anos, únicamente sufriu unha modificación puntual onde se estableceu o obxectivo que ten agora mesmo de potencia eólica, que son 6.500 megavatios. Desde entón, se temos en conta todos os parques que están en funcionamento, que actualmente son 190 parques con 3.901 megavatios de potencia, e todos os que están en tramitación ou autorizados, estamos a piques de superar ese obxectivo de potencia que se estableceu nesa modificación única, como digo, do plan eólico actual. A maiores, que outras razóns para aprobar ou para tramitar un novo plan eólico? Ben, Galicia creemos que ten capacidades suficientes para unha maior potencia e, polo tanto, compre establecer un obxectivo de potencia que reflicta esa auténtica capacidade real da comunidade autónoma neste tipo de enerxía renovable. Por outra banda, a evolución da tecnoloxía tamén na eólica ten sido moi significativa ao longo destes 20 anos e, polo tanto, isto modifica sustancialmente o potencial aproveitable en Galicia respecto do que se pensou no momento da aprobación do plan. E, ao longo destes anos, destes 20 anos de vixencia do plan actual, sufriron moitas variacións algúns dos catálogos de zonas de elevado valor ambiental, co cal implantáronse novas infraestructuras de diversa tecnoloxía que poden, de algún xeito, condicionar a implantación de novos parques eólicos. Que avances vai supoñer este novo plan fronte ao plan actual? O apuntaba o presidente. En primeiro lugar, maior seguridade xurídica para os desenvolvementos enerxéticos.
Vai incorporar as últimas modificacións legislativas provenientes de Europa. Por exemplo, a nova Directiva Europea establece a necesidade de indicar zonas de aceleración de despregamento de renovables. É necesario, saben que estamos tratando de aliñar o desenvolvemento industrial da comunidade co desenvolvemento enerxético, polo tanto é necesario aliñar as zonificacións das áreas de desenvolvemento enerxético coas áreas de desenvolvemento industrial e, por suposto, tamén coas zonas de protección ambiental e co desenvolvemento urbanístico. Temos que eliminar do plan aquelas zonas que hoxe temos constancia que teñen escaso ou nulo recurso eólico e que, polo tanto, van permitir moi seguramente que a superficie do novo plan eólico sexa incluso menor que a actual, con máis potencia eólica para a comunidade. Outra bondade deste novo plan, e tamén o dicía o presidente, este plan contará cunha avaliación ambiental estratégica. Polo tanto, vai otorgar maiores garantías ambientais para toda a cidadanía e tamén para os propios promotores eólicos. É fundamental que o plan, como dixemos dende finais do ano pasado, que anunciamos toda a estrategia de desenvolvemento enerxético, vai estar absolutamente coordinada cos principios establecidos na Lei de Recursos Naturais e, polo tanto, con ese obxectivo estratégico que temos na Xunta de Galicia de abaratamento da enerxía aos consumidores, tanto os consumidores domésticos, digamos, como os consumidores industriais. E, por suposto, con as liñas maestras que están no informe Draghi en esas normas transitorias que incluímos ata a aprobación do plan na Lei de Acompañamento aos Orzamentos do presente ano. Como vai ser a tramitación do plan? Bueno, iniciamos agora os trámites para a licitación. Hai que contar que o plan ou a súa tramitación ten un procedimento longo, como dixemos dende o principio, porque ademais da complexidade de elaborar os documentos correspondentes, hai que tramitar unha avaliación ambiental estratégica e temos como premisa a necesidade dunha participación social na tramitación do plan. Contamos que o plan estará aprobado nun tempo estimado de 3 anos dende o momento actual que comezamos. Como dicía, fundamental nesa tramitación a participación. Consideramos que a aprobación dunha planificación que vai sentar as bases do desenvolvemento eólico e, en certa medida, tamén do desenvolvemento industrial da comunidade na próxima década, é necesario traballalo coa máxima participación. Por iso se van crear 2 órganos específicos a estes efectos. Por unha banda, unha mesa industrial eólica. Estará integrada polas asociacións sectoriais, polos clústeres e polos promotores, cuxo número se determinará en función dos megavatios que teñen actualmente en funcionamento na comunidade. En segundo lugar, unha mesa social eólica que a conformaremos dentro do propio diálogo social que vimos xa de crear unha mesa industrial específica e, polo tanto, dentro desta mesa haberá unha mesa concreta para o plan eólico. Que imos abordar nestas mesas de traballo? Bueno, cuestións fundamentais. Medidas para converter o despregamento da enerxía eólica nunha ferramenta ao servicio da cohesión territorial, fórmulas para que os propietarios sigan percibindo rendas, medidas de xeración de riqueza social e económica nas zonas de implantación, con especial énfase, como decimos sempre, nas comunidades locais e no noso tecido industrial e empresarial, determinación das zonas onde se debe priorizar o aproveitamento eólico, tendo en conta 2 cuestións básicas, o propio recurso e as menores afeccións á contorna. Necesidade de xerar unha industria de fabricación de compoñentes de parques eólicos que sexa potente e tractora na economía galega e de traballar para a reconversión dos sectores de reparación e mantemento de aeroxeneradores. É a estratexia para a xeración dunha industria destinada á reciclaxe e valorización das PAS. Bueno, polo tanto, a partir deste momento, e para que coñezan un pouco os trámites, vamos a elaborar un documento inicial estratégico e un borrador do plan sectorial. Estes 2 documentos nos permiten xa solicitar o inicio da avaliación ambiental estratégica ordinaria do plan. Finalmente, redactarase esa proposta final do plan sectorial e, a continuación, o último paso sería a emisión por parte da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade da Declaración Ambiental Estratégica previa á aprobación definitiva do plan
Polo Consello da Xunta de Galicia sería un decreto polo que se aproba o plan sectorial. E nada máis, quedo a súa disposición para as consultas que teñan. Ninguna cuestión. Pois moitas grazas. No, perdón. Unha dúbida só. Xa marchaba. Sí. Nos contactos na participación social vanse invitar tamén asociacións ecoloxistas e este tipo de organismos? Na participación social se conforma no seo do diálogo social, co cal formarán parte os representantes no diálogo social, que saben que son tanto a organización empresarial máis representativa, C, como as organizacións sindicais máis representativas que teñen a ben participar no diálogo social. Sí, falaba de avaliación ambiental estratégica do propio plan, pero tamén de cada un dos proxectos, creín entender. Sí, evidentemente. Isto é unha novidade, van ter que pasar cada un deles por unha... Non, a novidade é a avaliación ambiental estratégica do plan. O plan actual, como era de hai 20 anos, a normativa ambiental non exixía esa avaliación ambiental, por esa razón non o ten. Actualmente o plan ten que pasar por avaliación estratégica. Eso non obsta para que cada un dos proxectos despois teñan que ter a súa propia declaración de impacto ambiental, que é diferente, é un informe ambiental distinto, digamos, pero o plan, como calquer plan sectorial, vai ter esa avaliación ambiental estratégica que garante, de algún xeito, como dicía antes, pois que xa os condicionantes ambientais están moi traballados dentro da propia planificación. Pero os proxectos xa tiñan que pasar agora. Sí, por suposto. Conselleira, dúas preguntas. Como se vai encaixar os partidos da oposición nesta participación? E preguntarlle, non sei se teñen xa unha estimación de canta potencia se podría instalar en Galicia. Respecto dos partidos da oposición, creo que levamos sendo moi claros, o propio presidente ofreceu un pacto co cal, pois estamos esperando en primeiro lugar respecto das medidas transitorias que sinalábamos, respecto da repotenciación, respecto do abaratamento da enerxía, que efectivamente pois apoien ou se senten con nos en relación a estas cuestións. O plan, en canto a potencia, o temos que traballar, e, por suposto, que hai que ter claro é que o que acabamos de comezar agora con estas medidas transitorias, fundamentalmente esa vinculación coa industria, ese abaratamento da factura vai ser a esencia do novo plan, co cal pois estamos un pouco esperando se a oposición está a favor de repotenciar os parques e se a oposición está a favor de abaratar a factura eléctrica, que esa é a clave e a cuestión que, dende o primeiro momento, dixemos que non é negociable, non? Todo o demais pois se pode falar, pero abaratar a luz dos consumidores e traballar por unha mellora do medio ambiente e máis potencia, pois non é evidentemente negociable. Sobre esta segunda cuestión, entendo que, cando fala de abaratar o consumo eléctrico, entendo que de todos os cidadáns e industrias de Galicia, ou só exclusivamente das zonas onde estén implantados, porque falo destas dúas cuestións. E logo, non acabo de entender moi ben a mesa industrial e a mesa social. Na mesa industrial, eu creo entender que xa estaban asociacións sectoriais, os clústeres, é dicir, o sector empresarial, entendo eu. Entón, na mesa social, quen vai estar? Os sindicatos e que máis? A Xunta, non hai entidades ecoloxistas nesa mesa? Vamos a ver. Comezo por esta última cuestión. A avaliación ambiental estratégica xa ten un diálogo e unha posibilidad de alegacións por toda calquera entidade pois queira presentar as súas alegacións no procedimento. Nesto consiste, legalmente está prevista a avaliación ambiental estratégica. O que estamos facéndonos é un plus respecto do que está na avaliación ambiental estratégica. Por suposto que as asociacións non só as ecoloxistas, calquera asociación que evidentemente teña un interese, como é o caso, poderá facer as alegacións que considere e se dará audiencia específica a todas elas. Pero iso é xa o que ordinariamente está incluído dentro da avaliación ambiental estratégica, o prevé a Directiva Ambiental e o prevé a legislación básica na materia. O que nos facemos agora é crear dúas mesas, como explicaba. Por qué? Pois porque queremos traballar dende o punto de vista técnico, quen coñece mellor o recurso son precisamente as empresas que agora mesmo están asentadas no territorio. Por eso queremos traballar moi ben dende o punto de vista industrial isto e tamén, como dicía antes, o desenvolvemento dunha industria ligada ao sector eólico. Estas son as razóns por as que se crea unha mesa específica dende o punto de vista industrial. A mesa social
saben e coñecen que a Xunta de Galicia e o Goberno temos vivo diálogo social e consideramos indispensable traballar no diálogo social as medidas económicas e laborais máis importantes. Por esa razón, ademais de toda esa audiencia, alegacións que van existir, por suposto, dentro da avaliación ambiental estratégica, damos ese plus levando ese plan o diálogo social, como saben que se fai en moitísimas ocasións. Vimos de crearse unha mesa industrial, e nesa mesa industrial pois se creará unha específica sobre o plan eólico. E disculpe que non recordo a primeira. O abaratamento. Ben, vaise comezar, porque así o prevé, ademais tamén a legislación europea, entón o maior impacto sempre vai estar nos cidadáns de alrededor dos parques. Isto non quere dicir, hai que pensar que este procedimento é un procedimento ou unha estrategia, o dicimos sempre, a medio e a longo prazo. Entón, o que hai que intentar é que ese abaratamento vaya pouco a pouco calando na totalidade da industria, das PEMES e dos cidadáns. Pero hai que pensar tamén que é un procedimento longo. E, sobre todo, o que temos que conseguir para conseguir intensificar ese abaratamento e incrementar a potencia eólica. Canto máis parques haxa en funcionamento, tantos que actualmente están autorizados e suspendidos que volvan a poder tramitarse, como estos novos que van xurdir o amparo desta nova planificación, máis posibilidades teremos de incrementar ese abaratamento para a industria e para os cidadáns. Listo. Pois moitas gracias. Bos días, presidente. Dúas cuestións. Unha en materia sanitaria. O conselleiro avanzaba esta fin de semana que xa teñen o borrador do plan de recursos humanos do Serga. Quería saber que medidas contemplan ou por onde vai a ir para suplir a falta de médicos. E, por outro lado, quería preguntarlle sobre os prazos para esa declaración ambiental de Altri. Se contan, daba o bloque hoxe a data do 20 de febreiro, se contan con que estea ese informe antes do 20 de febreiro. Gracias. Bueno, a primeira, efectivamente, vostede decía, e lle contaba o conselleiro na entrevista, é un borrador, por lo tanto, está todavía en fase de elaboración na consellería. Eu non coñezo os detalles fundamentais que son intentar agotar todas as posibilidades que temos. Creo que eso estamos facendo, en definitiva, é moi amplio, lóxicamente, estamos falando da organización con máis persoal dentro da Xunta de Galicia, pero no que me preguntaba, sobre todo, o tema de médicos, intentar agotar todas as posibilidades que temos en Galicia para cubrir as plazas. Eso estamos facendo, esa cobertura, esas plazas de difícil cobertura que se foron cubrindo en hospitais comarcais, en consultorios donde había moito tempo que non se cubrían as plazas. Creo que é importante todo o que ten que ver coa promoción canto antes unha vez que está creada a especialidade de medicina de urxencias, con todo o que haya que facer desde un punto de vista docente para formar ese persoal e que cubran esas plazas e non quiten as de primaria. En definitiva, medidas acoñecidas, outras que saban máis a política persoal, política de retribucións. Insisto, estamos nun borrador, terá que pasar despois por Consello da Xunta de Galicia e darémoslo a coñecer, pero estamos en fase de elaboración e se quere detalles máis técnicos, lóxicamente, terían que dar unha Consellería de Sanidade no que se poida, un documento que todavía está elaborándose. E respecto á segunda pregunta, volvo a decir o mesmo. Estamos en plena na fase final desa avaliación e eu non lle vou meter prisa, todo o contrario, os técnicos que teñen que facela. E se necesitan algunha documentación complementaria, se para emitir o ditame definitivo é necesario algún dato máis, dende logo, a súa obriga é pedilo e, dende logo, a obriga da empresa facilitalo. E unha vez que todo este iso, emitir o dictamen no sentido que sexa, ou para decir que sí ou para decir que non. Datos e facelo todo coa velocidade necesaria, co ritmo necesario para emitir un bo ditamen. Estamos na fase final, é o único que lle podo decir, pero, dende logo, non lle vou meter prisa en absoluto. Escoitamos, a finais do ano pasado, como algún grupo político da oposición decía que íbalo a facer rápido, as agachadas para
escondelo, decían, creo que decían algo así, nas vacacións de Nadal. Nese caso era moi rápido, ora, como non foi así, ni moito menos, resulta que ora resulta que non vai tan rápido. A ver en que quedamos. O ritmo é o necesario para facer un dictamen riguroso e espero que incontrovertido, por lo menos desde o punto de vista da elaboración da Xunta de Galicia, sexa cal sexa o resultado positivo ou negativo por parte dos técnicos. Boa tarde, presidente. De novo, sobre Altri. Ata agora recibeu preto de 17 informes favorables de distintos departamentos da Administración. Sin embargo, a Xunta confirmou a semana pasada que outros departamentos solicitan máis datos antes de, no seu caso, emitir un informe favorable ou de calquera tipo. Quería saber se pode precisar que departamentos solicitaron esta información a Altri e se algún deles, como apuntan as plataformas críticas, foi de Augas de Galicia. Xa dixo que non hai unha data concreta para ter todos os informes, pero considera que con esta información adicional que achegue Altri implicará unha modificación tan significativa do proxecto como para que sexa necesario comenzar ca tramitación dun novo proxecto ou dende o principio, en de cero, ou só se trata dunha solicitude de información extra? Grazas. Mire, porque me está pedindo que ocupe o lugar dos técnicos, non o podo facer, todas as cousas, porque non teño ni a cualificación nin é a miña responsabilidade. Eu creo que é lóxico, se fan falta datos complementarios, iso non quere en ningún caso decir que o proxecto é totalmente diferente inicialmente. A verdade é que tampouco, supoño que están pedindo datos complementarios e porque os que teñen que emitir o dictamen os necesitan para poder facelo. Non temáis, efectivamente, son moitos os informes, algúns xa están rematados, outros están nesa fase final que lles decía, pero ao final a resolución de autorización ou non ten que ser unha, por lo tanto, teñen que estar todos antes de que teña validez, porque está analizado dende os numerosos puntos de vista sobre os que hai que analizar un tema que é complexo. Por lo tanto, agardemos pouco máis a que esas fases finais se completen. Non teña máis na cabeza os informes que se están e os que non, por lo tanto, me fai unha pregunta que, verdad, que non a sei, verdad, non estou no día a día están os técnicos correspondentes. Bo día, señor presidente. Quixera que concretara algo máis sobre este tema de Altri e sobre esa demora para a autorización da Xunta a celulosa, non? Quixera saber si falta documentación achegada pola empresa ou se debe igual a negativa do funcionariado a asinar o estudo sobre a captación de auga realizado por Acuática Ingeniería SL, ou ven a diferencias entre a Consellería de Economía e Medio Ambiente? Remítome á resposta anterior sobre suposicións que se fan nesa pregunta, das que logo non teño constancia. Eu volvo a decir que o que iba a ser moi acelerado se emitía hai 2 semanas, ora resulta que son retrasos que non se poden justificar. Sinto, pero creo que o que tiña que responder sobre isto, desde un punto de vista obxectivo e con seriedade, acabo de facer unha resposta anterior. Bos días, presidente. Sabe que nos últimos días houve algunhas queixas dos alcaldes da zona norte de Galicia, da Mariña, da zona de Ferrol tamén, polo problema de comunicación que teñen esas zonas, tanto por retrasos en obras autonómicas como do Estado. Quería preguntarle un pouco cales serán os plans da Xunta para, se ten plans inmediatos para abordar esa situación. E unha segunda pregunta quería facerlle sobre a situación política en Santiago, a vista de que hoxe capital de Galicia, hoxe rompeu, parece, o grupo municipal socialista. Non sei que plans ten o Partido Popular para a cidade, sendo a primeira forza política. Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, eu son o primeiro en recoñecer, xa nos gustaría, creo que a calquera goberno, poder facer todas as infraestructuras que son necesarias, que aínda están sin executar, e poderlas facelas no menor prazo de tempo posible, pero isto, por desgracia, non pode ser, por lo tanto, hai que priorizar, creo que é importante, primeiro, decía, pois, nunha recente visita a unha obra, creo que era no Baixo Miño, creo que as infraestructuras que están escomenzadas deben ir rematándose. Na Mariña hai algunhas, antes de facer novos plantexamentos. E, afortunadamente, temos este ano, decía, alrededor de 30 millóns de euros máis despois dese rescate
que fixemos das peaxes en sombra a finais do ano pasado para poder seguir facendo infraestructuras. E tamén na Mariña este ano iremos facendo anuncios desde o recoñecemento de que, tendo feito un esforzo importante, en plena época de crisis fixemos un esforzo importante, casi de 100 millóns de euros, para conectar a variante Ortigueira con ese vía rápida que había entre Celeiro e San Cibrao. Estamos ahora mellorando un firme importante tamén nesa zona, pero hai que seguir facendo máis cousas e de acordo coas prioridades orzamentarias e coas disponibilidades iremos anunciándoas durante este ano. E tamén pido a mesma responsabilidade para o Goberno central. Esa autovía da Mariña, tantas veces prometida, nin está nin se lle espera, e todas as conexións ferroviarias de Lugo, da provincia de Lugo en xeral, e, por tanto, tamén afecta a Mariña, todos sabemos como están, que son nun estado moi diferente a como deberían estar e como a provincia de Lugo merece. Respecto á pregunta que me facía da situación política no Concello de Santiago, quero recordar algo que xa se sabe, que algúns teñen moito interés en que se esqueza, que quen gañou as eleccións no Concello de Santiago foi o Partido Popular, por unha diferencia importante, ademais de concelleiros. Formouse unha maioría naquel momento cun goberno cun grupo político que quedaba fora do goberno, pero decía que iba a aportar estabilidade e fiscalizar a acción do goberno. Pois miren, ainda non vai a mitad da legislatura e saben a situación, como está quedando. Por lo tanto, eu aquí se me ocurren dúas reflexións. Primeiro, é unha mostra máis desa vontade de entregarse do Partido Socialista ao BNG en moitos sitios, o vimos na campaña electoral das autonómicas, así foi o Partido Socialista, e estamos vendo o resultado desas decisións nalgúns concellos, cando se conformaban os gobernos municipais, que está provocando unha inestabilidade enorme, un Partido Socialista que non sabe como intentar justificar o evidente que hai unha división enorme no Partido Socialista en Santiago que está repercutindo no día do goberno e o Grupo Municipal do Partido Popular. O que creo que ten que facer é o que está facendo. Primeiro, denunciar esa situación e despois plantexarse como alternativa ao grupo, a candidatura que foi máis votada polos cidadáns de Santiago, que pasou a oposición en aras dunha maioría que se formou e que se estamos vendo os resultados desastrosos que ten, sen ninguna dúbida, a estabilidade importante para gobernar e agora mesmo no Concello, no Goberno Municipal de Santiago, hai todo menos estabilidade, por moito que algúns se empeñen en intentar disimulalo ou rebaixar esa situación. Boa tarde. Queríalle preguntar se o PP vai respaldar esa proposta que partiu do BNG para recoñecer a Castelao como primeiro presidente de Galicia e, por outra banda, sobre unhas palabras, unhas declaracións do diputado PP José Luis Ferro que dixo na semana pasada no Parlamento, leo textualmente, que nos teñamos constancia, tampouco sabemos que houvese mortes na illa de San Simón. Quero lle pedir a súa opinión sobre isto. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, mire, o que eu creo que hai que facer é aproveitar este ano, este 75 aniversario, para ensalzar a figura dun referente para a identidade de Galicia, que creo que é o que foi Castelao, e que debería ser unha figura, un referente para todos os grupos políticos, para todos os que lle queremos a Galicia e amamos os seus referentes. Por tanto, calquer intento de apropiación, calquer intento de decir que é un partido político ou un grupo político, unha tendencia política, unha maneira de pensar que ten máis dereito a reivindicar o que outra, creo que iso é un erro. Por lo tanto, creo que aquí hai un intento diso, sinceramente. Creo que o primeiro presidente de Galicia foi o primeiro que pudo ser elexido democráticamente e iso foi, por desgracia, moito máis tarde do pasamento de Castelao. Iso é o que penso e volvo a aproveitar para reivindicar a figura de Castelao como unha figura na que todos deberíamos caber e na que todos deberíamos sentirnos orgullosos. Nós, desde logo, eu estou, e o Partido Popular, partido que pertenezo, tamén o está, e non ten ninguna intención nin de apropiarse desa figura, nin de deixar que outros o pretendan. Respecto á segunda pregunta, mire, creo que este tipo de debates hai que deixarlos aos historiadores e, polo tanto, manifestarse sin ser historiador sobre estes debates creo que non é unha boa cousa e, desde logo, polo tanto, non o vou facer. Hola, boa tarde, presidente. Eu queria preguntar sobre un tema do Consello dos umbrales para acceder a unha vivenda que
bueno, levan os máximos. Haberá, segundo as súas previsións, miles de persoas que poderán entrar en lista, supoño, para esperar por unha vivenda pública. Non se cree que isto vai saturar xa as listas ou se está suficientemente garantido que as persoas que están agora á espera dunha vivenda pública terán acceso a ela. E por outra banda, sobre a súa visita a Aragón a semana pasada, se prevé revitalizar a Declaración de Santiago, se vai empezar unha especie de xira por outras comunidades autónomas, se pode avanzar cal vai ser a seguinte, se xa hai algo acordado. Moitas gracias. Sí, mire, o acordo que tomamos hoxe na Consellería da Xunta de Galicia, eu entendo que poidera levar esa reflexión que vostede fai con... Entendo esa reflexión, non tería lógica esta decisión que tomamos se ao mesmo tempo non estiveramos aumentando o parque de vivendas. Por lo tanto, creo que é compatible non desprotexer a aqueles que xa estaban cubertos por ese límite e darlle oportunidade a outras moitas persoas que agora estaban fora, pero que, dende logo, coas súas remuneracións teñen moi difícil acceder a unha vivenda no mercado libre. Por lo tanto, creo que é de xustiza ir ampliando ese umbral e, ao mesmo tempo, para non deixar desprotegidos os que xa tiñan esa protección, o que hai que facer é máis vivenda. Por iso eu insisto tanto en duplicar o parque promovido pola Xunta de Galicia e en aumentalo moitísimo máis gracias á colaboración público-privada. Por iso decía tamén na miña explicación na rolda de prensa que conforme vaya aumentando o número de vivendas, a nosa intención é seguir aumentando ese umbral e que persoas que agora están fora, a pesar do aumento que acabamos de facer, poidan tamén acceder a unha vivenda que, se teñen que ir ao mercado libre, o van ter durante os seguintes anos bastante máis complicado. Por tanto, pero para iso hai que aumentar o parque de vivendas e o que estamos facendo. Respecto á miña visita a semana pasada a Aragón, bueno, efectivamente, que Aragón, con outro presidente, un presidente socialista, foi un dos que asinaron ese acordo, ese pacto de Santiago, e creo que nestes momentos é máis pertinente que nunca reivindicar a súa vixencia. Cando se asinou non había o perigo, a cuestión inminente, o estamos vendo, de que o Goberno central quere, cos recursos de todos, chegar a un acordo singular cunha comunidade autónoma concreta, detraendo do que nos corresponde a todos. Por lo tanto, é o momento de decir que eso non se pode facer. Eu celebro que o presidente Aragón o tivera tan claro e que creo que é unha boa iniciativa que nos dirixamos ás comunidades asinantes, algunhas cambiaron a súa presidencia e outras non, para, se estamos todos de acordo, que agardo que sí, nestes días nos dirixiremos por carta a eles, que volvamos a reafirmalo, simplemente para mandarlle esa mensaxe ao Goberno central de unidade en algo que deberíamos ter todas as comunidades claro, e tamén, eu o decía en Aragón, para facilitarlle o traballo ao Goberno central. Un dos argumentos para non abordar un novo modelo de financiamento autonómico é que era moi difícil propiciar consensos, pois no Pacto de Santiago había consensos sobre liñas xerais que facilitaría mucho un acordo no Consello de Política Fiscal e Financiera. Por lo tanto, eso queremos facer e iso estamos facendo. É certo que facilita moito que, respecto ao financiamento, as 8 comunidades asinantes temos características moi similares. Noutras comunidades autónomas non é así, por iso supoño que non asinarían nese momento, non se lles propuso, pero teremos que sentarnos no Consello de Política Fiscal e Financiera todos, e, como teño dito moitas veces, todas renunciar un pouco para todas poder ganar. Isto tamén intentarei falalo cando estea cos presidentes ou presidentas de outras comunidades autónomas que non forman parte dese pacto. Sí, a miña intención é, ademais, aproveitando, estamos como quen di, na conta atrás, que dan 2 anos nada máis para que empece o ano Xacobeo, para promocionar todo este fenómeno, que ten que ser algo moi importante en Galicia, e dado o acollemento que está tendo, creo que este é un bo argumento, xa simplemente eso, porque moitas comunidades están solicitando que vayamos alá, que fagamos promoción, creo que é unha boa oportunidade para iso e para falar de outras moitas cousas. En Aragón falamos de financiamento, falamos de acordos en materia sanitaria, intentarei levar
cando eu me desplace ou cando veñen aquí outros presidentes ou presidentas autonómicos falar dos temas que nos interesan de xeito común e, polo tanto, tamén interesan a Galicia, e a miña intención durante este ano é continuar con esta rolda, ou acudindo eu ou recibindo a presidentes ou presidentas que queran vir aquí, e nos próximos meses irán coñecendo vostedes os próximos destinos. Hola, que hai? Bos días. Falaba vostede que sobre o tema a polémica do campo de concentración de San Simón había que deixar falar os historiadores falaron, bueno, algúns. Dionisio Pereira, que é un dos grandes coñecedores da represión franquista, falaba de que hubo cerca de 500 mortos na illa de San Simón. Juan González, que é alcalde de Nigrán, historiador, especialista na Guerra Civil, apuntaba tamén, daba nombres concretos de personas asasinadas en San Simón, e además un dos coprodutores do documental Illados, nos que fala xente que foi represaliada e fala precisamente destes asesinatos. Entendo que está vostede de acordo co que den estes historiadores, é dicir, que hubo asesinados en San Simón. Esa é a miña pregunta, digo, porque antes comentaba o que falen os historiadores. E depois dúas cuestións máis. Sobre Altri, entendo que as preguntas que iban apuntadas polos compañeros van en relación ás declaracións que fixo, supoño, cando salía vostede aquí, Luis Bará, do Bloque, que apuntaba que a Xunta pode estar, decía a palabra, prevaricando co tema cos informes de Altri. Non sei se está vostede de acordo con estas declaracións, e apuntaba máis que hai, supoño que non, pero bueno, terá que hai unha data que era un ano, que vostede falou dun ano para dar ese informe, e que se non se cumple ese ano, que está a piques tamén de rematar, habría que darlle €500.000 a Altri, eso que comentaba fai uns instantes Luis Bará. E xa unha última cuestión relacionada coa toma de posesión de Donald Trump. Curiosamente, sí, vai algún presidente do goberno, pero de algúns países democráticos, pero resulta que hai moita xente da oposición do mundo ultra, digamos. Non sei que espera vostede do goberno de Donald Trump no futuro. Gracias. Sí. Volvo a decir, na primeira pregunta, que estou absolutamente convencido de que non tema, mire, non teño ninguna dúbida que en San Simón hubo represión, eso creo que está fora de toda dúbida, pero xa entrar no debate concreto do número de víctimas, como se produciu todo eso, volvo a decir que este é un tema, efectivamente, escoitei algunha opinión esta semana, pero creo que teñen que ser os historiadores, que saben deste tema, os que entren nese debate. Creo que trasladar isto a outra esfera, na miña opinión, non se debe facer. E, polo tanto, eu non o vou facer, pero insistindo, deixando clarísimo que a represión, creo que eso está fora de toda dúbida, que, por desgracia, a houbo ao acabar a Guerra Civil na illa de San Simón. A seguinte pregunta era, bueno, mire, en fin, sobre Altri. Eu creo que as declaracións dese parlamentario e vostede nomeado, o señor Bará, podo decirlo, bueno, a mí me merece moi pouca credibilidade, por lo tanto, que fai estas acusacións alegremente, supoño, porque espera que non o tomen moi en serio, e dito queda, é unha maneira de facer oposición, e, sobre todo, en temas como este, que eu quero facer totalmente o contrario, ser riguroso, non responder a provocacións, deixar que esa objetividade a que se pronuncie. Despois, este tipo de cousas que se hai que indemnizar, bueno, o deixo para os que fan política desa maneira, que probablemente por eso estean na oposición, leven tantos anos de diputados na oposición. E o último tema, mire, o señor Trump, guste máis ou menos, foi elexido nunhas eleccións democráticas, ademais cun amplio respaldo. Por lo tanto, o se vai tomar posesión como presidente dos Estados Unidos. Estados Unidos é un país moi importante para Europa, para España e para Galicia. E, por lo tanto, creo que nos convén, de todos os puntos de vista, ter unha boa relación entre administracións e con ese pobo. Falou unhas eleccións, podes estar de acordo ou non, pero foi o que dixeron os que tiñan que pronunciarse, e agora o que nos corresponde sacar o maior proveito dunha boa relación con Estados Unidos. É o que penso, e creo que sería un erro pensar que temos que estar a gresca, temos que estar enfrentándonos todo o día, e temos que pensar que non temos que tener ninguna relación coa primeira potencia mundial, bueno, por lo menos está no grupo cabeceiro moitísimas cousas, simplemente porque nos gusta máis ou menos quen elexiron os estadounidenses para que risa os seus destinos os próximos 4 anos.
Moi ben, moitas gracias.